Buenas tardes a todos y bienvenidos en nombre de la Real Academia Galega de Ciencias a este ciclo dedicado a inteligencia artificial y que este año se organiza entre la Academia de Ciencias y patrocinado por la Diputación de A Coruña, que está representada a mi derecha por un diputado provincial, Bernardo Fernández Piñeiro, que en representación del presidente de la Diputación, que por motivos de agenda de última hora no puede asistir. También, aparte de agradecer a la Diputación de La Coruña el patrocinio de este ciclo, también me gustaría agradecer a algunas entidades colaboradoras que hacen posible este ciclo, como es la empresa Plexus, el Campus Industrial de Ferrol, la Confederación de Empresarios de Galicia y la Xunta de Galicia a través de GAIN. Tamén quero felicitar al coordinador deste ciclo, el profesor Senén Barros, director do CITIUS e, además, académico de la Real Academia Galega de Ciencias, por la elección de todas las temáticas que están incluidos en el programa de este ciclo, así como los ponentes. Creo que se han incluido muchas de las importantes aplicaciones, pero no todas, porque si no sería infinito esto, en las múltiples aplicaciones que tiene la inteligencia artificial en todos los campos y que estamos utilizando en nuestra vida diaria sin realmente darnos cuenta. Está en nuestros hogares, en los automóviles, en el trabajo, incluso en los partes meteorológicos, etcétera, etcétera. También el ciclo aborda aspectos legales y éticos que creo que son muy importantes hoy en día dentro del campo de la inteligencia artificial. Bueno, después de esta pequeña introducción, le doy el paso al diputado provincial Bernardo Fernández Piñeiro. Muchas gracias, Alicia. Muy buenas tardes a todos y a todas. Antes nada, pues como hizo antes Alicia, disculpar la ausencia del presidente de la Diputación, de Valentín González Formoso, que por motivo de agenda de última hora pues no puede acompañarnos tal y como le hubiera gustado. Aparte, me consta que esta es una cuestión y un tema que, bueno, Senén lo conoce, que también lo trata, que le apasiona y por lo tanto le hubiera gustado estar aquí con todos y todas vosotros. La verdad que, bueno, hoy vamos a hablar sobre un tema que está cambiando radicalmente nuestro mundo, ¿no? La inteligencia artificial. Está produciendo cambios tan rápidos y profundos que, bueno, pues actualmente ya casi se la denomina como la electricidad del siglo XXI, ¿no? Por la trascendencia que está y cómo está revolucionando nuestras vidas. Este es un primer ciclo de cursos y de conferencias que se celebrarán aquí en Santiago, en Coruña y en Ferrol, y que desde la Diputación Provincial de A Coruña pues nos encontramos pues muy orgullosos de poder colaborar y de participar y de promover sobre un tema, como digo, que está pues de tan rabiosa actualidad, ¿no? Lo comentábamos antes, ¿no? Un tema sobre el que todo el mundo habla ahora, pero que muy pocos saben, ¿no? Por lo tanto, cualquier evento de estas características, sobre todo, bueno, en vuestro caso hay mucha gente aquí que sabéis de sobras de lo que vamos a hablar hoy, pero sí que es cierto que de puertas para afuera la inteligencia artificial está en todas nuestras vidas, está en todo aquello que nos rodea, desde las sugerencias de Netflix hasta aquello que vemos en Facebook, Twitter o Instagram, o las búsquedas de Internet y la publicidad que aparece, pues están basadas en algoritmos y en herramientas de la inteligencia artificial. Por tanto, ese punto de vista afecta mucho más e interfiere mucho más en nuestras vidas de lo que todos y todas pensamos. Como bien decía antes Alicia, estará dirigida y coordinada este ciclo por el profesor Senén Barros, como sabéis, pues doctor en física, premio de Porfirio Extraordinario, catedrático de Ciencias de la Computación e Inteligencia Artificial, es además el director del CITIUS, miembro de la Academia de las Ciencias y uno de los mayores expertos sobre inteligencia artificial que hay en nuestro país. Por lo tanto, también quisiera hoy, además, agradecer en esta inauguración a la Real Academia Gallega de las Ciencias la colaboración también de numerosos expertos que van a participar en estas conferencias, ¿no? Y en estos actos y que, sin lugar a dudas, pues ayudarán, como decía antes, a arrojar luz sobre un asunto que consideramos que es de enorme interés social y por su actualidad y trascendencia y porque interfiere, pues como decía antes, tanto en el ámbito social, pero también en el político, en el económico, en el industrial, en el médico, en la educación. La inteligencia artificial está ahora mismo presente en muchísimos ámbitos, ha irrumpido, por lo tanto, en nuestras vidas y se ha convertido ya en una fuerza transformadora de nuestra sociedad, ¿no? Desde las aplicaciones en medicina para hacer
pues nuevos diagnósticos de determinadas enfermedades, en la industria pues para optimizar mejor recursos y para orientar mejor las cadenas de producción, en las administraciones públicas también para mejorar la prestación de servicios y, bueno, pues en este caso establecer patrones de funcionamiento de determinados servicios que ayuden a mejorarlos y evitar problemas en el futuro, ¿no? Por lo tanto, como decía antes, está presente en muchísimos ámbitos y es un campo que además a nadie se le escapa que ha avanzado de forma espectacular en las últimas décadas, pasando de lo que sería la investigación teórica pues a formar parte de nuestras vidas cotidianas, ¿no? Por eso decía que estas aplicaciones de la inteligencia artificial hoy llegan a nosotros, nos rodean en todo aquello que entendemos y desde un punto de vista, pues es verdad que aportan muchísimo valor añadido, han facilitado muchas cosas, pero también hay ciertos riesgos con la inteligencia artificial que también debemos de abordar, que debemos de tener en cuenta y que creo que en esta serie de conferencias que vamos a iniciar hoy, pues también estarán presentes, ¿no? Porque es importante también analizar los riesgos que esto puede conllevar. Es verdad que cualquier avance de estas características, yo creo que el de la inteligencia artificial se puede comparar solo con la revolución industrial, pues trae ciertos temores, sobre todo en el ámbito laboral, ¿no? Porque es verdad que puede conllevar la eliminación, la desaparición de determinados trabajos, como en su momento durante la revolución industrial, pues la mano de obra en muchos de ellos había desaparecido, ¿no? Pero es verdad y no podemos obviar que esa eliminación de determinados puestos de trabajo también conllevó la aparición de nuevos puestos de trabajo, ¿no? Por tanto, de nuevas expectativas, que yo creo que es el mundo que nos abre ante nosotros la inteligencia artificial. Es bueno que reflexionemos sobre todos esos riesgos que se pueden ceñir sobre nosotros, pero sobre todo también tener la capacidad de canalizar todo eso para mejorar el Producto Interior Bruto y también, lógicamente, las condiciones laborales y la calidad de vida de los trabajadores y las trabajadoras, que también con la inteligencia artificial se ven mejoradas. Si bien, como digo, hay que encontrar ese punto intermedio, lo veíamos hace poco en Estados Unidos, donde los guionistas habían convocado una huelga que cesó en un acuerdo por el que se garantizaba la regulación precisamente de la utilización de la inteligencia artificial en ese sector, ¿no? Por lo tanto, sabemos que ahora también la Unión Europea, a través de la presidencia de España, pues también va a regularlo, ¿no? Y por lo tanto, desde ese punto de vista, tenemos un marco normativo que nos valdrá como contexto para poder ir desarrollando todos esos proyectos que están sobre la mesa, sobre todo en un ámbito, como digo, que tanto va a influir en nuestras vidas y que lo puede hacer de forma muy positiva. Por lo tanto, bien canalizado, creemos que es una oportunidad importantísima, pues como digo, para mejorar nuestra sociedad y para crear nuevos nichos de mercado, de trabajo, de desarrollo, que en definitiva creemos que es muy importante. Hay un estudio, creo recordar, de Goldman Sachs, ¿no?, en esta línea, que decía, calculaba que unos 300 millones serían los puestos de trabajo que podrían eliminarse o que se verían afectados a través de la inteligencia artificial. Pero bueno, es importante también que analicemos, como os decía antes, cuánto se podrán generar a través de la misma y cuánto podrá mejorar nuestras vidas y todo aquello que nos rodea gracias a esta tecnología. Por lo tanto, creemos que los desafíos, las oportunidades que supone esa irrupción de la inteligencia artificial será interesante, por lo tanto, escuchar la opinión y el análisis de muchos expertos que nos acompañan y, como le digo, pues a los que le debemos agradecer también su colaboración en este evento. Por lo tanto, nada más animaros a disfrutar, a aprender, lo comentábamos antes, lo que abunda no daña, aunque sepáis ya algo y mucho sobre este ámbito, y también saludar a todas aquellas personas que son más de 150 o 135, me decía antes Senén, que están también acompañándonos a través de las redes sociales, por videoconferencia. Por lo tanto, a todos ellos, a todos vosotros y vosotras, daros la bienvenida, deseando que esto sea de vuestro agrado e invitándoos a seguir participando en este tipo de eventos que creemos que son muy positivos para nuestra sociedad y sobre todo para los jóvenes, ¿no?, y para las jóvenes que se inician en el mundo de los estudios y en el mundo laboral. Por lo tanto, desde ese punto de vista, la Diputación Provincial de A Coruña siempre va a estar apoyando este tipo de eventos. Así que nada más. Muchas gracias a todos y a todas y muy buenas tardes. Muchas gracias, Bernardo. Tiene la palabra Senén Barro, el coordinador del ciclo. Moitas gracias, Alicia. Gracias, Bernardo. Bueno, para min é unha satisfacción realmente coordinar estas xornadas. Pedímonos en un momento o presidente, Juan Lema, e, bueno, é un deses encargos ao que lle di que sí con agrado, aínda sabendo que hai moito traballo detrás, porque efectivamente isto conleva un traballo moi intenso, non? Un traballo no que foi indispensable Nieves, a secretaria que leva a Secretaría da Academia. Sin axuda realmente sería absolutamente suicida organizar algo así. Por lo tanto, gracias Nieves por ese compromiso.
Bueno, lle correspondía a Alicia como vicepresidenta da Real Academia Galega de Ciencias o agradecemento ás distintas entidades que apoyaron, non? Pero en todo caso eu quero reiterar o da Deputación, indispensable, e a Bernardo, deputado e ademais amigo que este aquí, e ademais o ben que falou do tema da inteligencia artificial, non? Porque realmente creo que fixo, ilvanou unha presentación, un discurso pois, moi sensato, non? E a Confederación de Empresarios de Galicia, estamos na súa casa hoxe, grazas tamén, non? Bueno, citabas, Bernardo, da electricidade do século XXI. Isto é unha frase que tanto hiperbólica, non? Pero que nos fai reflexionar, porque se miramos ao redor, é unha frase de Andrew Ng, un dos expertos en aprendizaxe automática do mundo, dos maiores expertos, e se miramos ao noso arredor, hoxe vivimos en un mundo de máquinas, dispositivos, robots, dispositivos de vestir, como, bueno, o móvil, o reloxo, desde logo computadoras, cámaras que gravan, monitores que teñen certa capacidade de inteligencia artificial. Bueno, nada deso funcionaría sin a electricidade. E, por tanto, se desconectamos a electricidade de todos os dispositivos que se alimentan dela, teríamos un mundo insufrible para os que vivimos, polo menos, no primeiro mundo, non? Pois, día a día, absolutamente todos eses dispositivos van incorporando e cada vez máis capas de inteligencia artificial que os van a facer máis autónomos, con capacidade de adaptación ao entorno a través da aprendizaxe automática ou con capacidade de resolver problemas complexos en entornos en aplicacións que o son, non? Bueno, esas capas de inteligencia van a facer que máis pronto que tarde tamén, se desconectáramos a inteligencia artificial dos dispositivos, xa non poderíamos vivir como estamos vivindo e como imos a vivir, sobre todo os que sodes novos, non? Que tedes moita vida por diante, como ides a vivir no futuro. Hai 76 inscritos para o día de hoxe presenciais, probablemente non estedes os 76, pero me dá a sensación de que faltan poucos, e é realmente unha ledicia ver que isto está cheo. A min, isto é a recompensa, é dicir, de todos os cantos esforzos podan facerse, non? Quero tamén decir que a Real Academia Galega de Ciencias fai un papel que creo que é indispensable na sociedade. Ás veces se pensa nas academias como esos lugares onde están persoas maiores, sí, efectivamente somos maiores xa, pero persoas, bueno, pues, con certa erudición, certo saber nas súas disciplinas, e que se reúnen entre sí e falan das súas cousas, pero, desde logo, a Real Academia Galega de Ciencias, eu diría que a inmensa maioría, non responden a ese estereotipo que hai, de algún modo, instalado na percepción social, sino que xusto o obxectivo principal e onde máis esforzos inviste é en facer que a ciencia chegue á sociedade. É dicir, en que, de un modo dixerible, aquí moitos dos que estades, algúns son alumnos meus, outros son alumnos do máster de Inteligencia Artificial, nas 3 universidades, un máster común. Vos pido disculpas aos da Coruña, porque houve aí unha disfunción co autobús, e entonces, bueno, pois tuvedes que esperar un poquinho, pero, bueno, sei que o comprenderedes. Pero algúns sodes xa expertos ou ides camiño de selo, pero aínda así atoparedes cousas interesantes con seguridade na enorme diversidade de temas que imos a tratar, non? E en todo caso podedes ir coñecendo as persoas que tamén vos poden axudar no voso camiño, non? Fagades investigación, vos dediquedes ao exercicio profesional dentro dunha empresa, administración pública, etc. E decía que a Real Academia o que busca é eso, é dicir, achegar os temas que moven o mundo a nivel de investigación, científicos, de desenvolvemento tecnolóxico, achegalos ás persoas. E esa é unha parte da nosa responsabilidade e intentamos poñer moito empeño aquí. E vou rematando xa. Simplemente agradecer a todas as persoas que... cambio o castelán. A todas as persoas que van a ir hablando estos días, lo irán haciendo conforme cada uno quiera, en castellano ou en gallego. Unha información que, además, se os trasladou, creo,
porque sé que hai xente que pode tener alguna dificultade en seguir el gallego, sé que hai gente incluso dificultades tamén con el castellano, porque dentro del máster hai gente extranjera que domina y se desenvuelve todavía, aunque esté aquí, en inglés, y bueno, pues agradecemos el esfuerzo que también hacéis en este sentido por seguir no solo las clases, sino este tipo de actividades. Y decía, 76 presenciales, pero más de 150 online nos deben de estar siguiendo ahora. De todos modos, esto también va a quedar grabado en un canal de YouTube, donde podréis acceder a esa información, vosotras y vosotros, y otra gente que no puede estar hoy siguiendo los contenidos. Y finalmente, deciros que a las 18:45, yo con el tiempo voy a ser bastante inflexible, ahora no lo he sido egoístamente, porque me he extendido un poco más de la cuenta, pero bueno, a las 18:45 en principio hay un café al que nos invita la Real Academia Gallega de Ciencias en el Airas Nunes, que está justo enfrente. Quien no lo conozca, vamos a ir todos juntos, o sea que no habrá problema al respecto. Y nada más. Te devuelvo la palabra, Alicia, y comenzamos cuando quieras. Ya has hecho un buen repaso de todo. Se me había olvidado hablar un poco de la filosofía de la academia, lo de acercar la ciencia a la sociedad, pero ya lo has explicado muy bien, que es una de las funciones principales, ¿no? Promover la cultura científica y acercar la ciencia al gran público, de tal manera que una sociedad también, si es más culta, también será más difícil que sea manipulada, y eso es muy importante hoy en día. Bueno, pues sin más, pues ya nos retiramos. Sí, pero no sin antes que os llevéis un buen aplauso. Bueno, pues nada, ya continúo ahora. Sí. Bueno, pois imos xa co primeiro ponente. A verdade, presentar a Alberto, en fin, eu teño aquí unhas liñas escritas de como teño que presentalo, e as vou a ler, porque son moi disciplinado. Pero vaya, Alberto, digamos, é deses colaboradores que un ensoño sempre quere ter, non? E o coñezo porque científicamente o parín. Ao final... Pero bueno, por fortuna non leva os meus xenes, senón que os leva reforzados e mellores. Pero eu fui o seu director de tese, bueno, pues a nosa vida científica e académica empezou a discurrir xa en paralelo e de forma continua en colaboracións de todo tipo, e a verdade é que, bueno, pues, en fin, é unha desas persoas que recompensan a dedicación á investigación se estés ao lado, porque ao final sabes que te xente mellor que ti e que sempre te vai acompañar en calquera tipo de empeño, por disparatado que sexa ás veces, pero el acompaña, pon sentido común, pon acerto, traballo, e iso é impagable. O sea que, bueno, dito isto, pecho paréntese, Alberto, e vou ao ortodoxo, non? Bueno, ele é catedrático de universidade na área desta Universidade de Santiago de Compostela, na área de Ciencias de Computación e Inteligencia Artificial, dirixe o grupo de sistemas intelixentes, que é o grupo máis notable desde o punto de vista, todos son igual de vos, pero desde o punto de vista de tamaño do CITIUS, é vogal da Xunta Directiva da Asociación Española para a Inteligencia Artificial, secretario da Sociedade Española para o Procesamento de Linguaxe Natural e membro do comité organizador da European Conference on Artificial Intelligence, da 27ª edición. Este congreso europeo, que é o máis importante a nivel científico que se desenvolve en Europa, agora xa, antes era bienal, agora é anual, vai a ter lugar precisamente o ano que ven aquí, no ano 2024, non? Coincidindo ademais co 50 aniversario destas conferencias, ainda que empezaron denominándose dun modo algo distinto. Por tanto, é unha efeméride realmente pues, moi importante, non? Impulsor e coordinador na USC dos graos en Inteligencia Artificial, conxunto, sabedes, do grao en Inteligencia Artificial, que é conxunto entre as 3 universidades de Galicia.
E nada máis, moitas máis cousas, pero vou a ser moi sucinto a hora de presentar a cada persona, porque senón investiríamos demasiado tempo e o importante é o que van a decir elas e eles, non? Por tanto, adiante, Alberto, cando queiras. Pues, moitas gracias, Senén. Un placer estar aquí en, digamos, nesta charla, conferencia introductoria. Efectivamente, digamos, ademais de agradecer a organización, a presentación, por suposto, quero agradecerlle á Real Academia Galega de Ciencias o, digamos, embarcarse nesta aventura de organizar un evento para trasladar á sociedade, á ciudadanía, o que é a inteligencia artificial en un dos ámbitos de aplicación que ten. Estou nese papel, digamos, inicial, tócame arrancar, entón, claro, é unha xornada, digamos, larga, temos 4 días por diante para ver moitos aspectos de inteligencia artificial, entón, un pouco, o que pretendía nesta presentación inicial é dar unha panorámica. O malo deso é que debería ser suficientemente extensa para falar de moitas cousas, pero temos que limitala a algúns puntos. Realmente quería un pouco facer unha pequena revisión, non, de aspectos que son de actualidade, que están aquí xa no presente, nos van marcar o futuro inmediatamente, pero que moitos deles veñen xa do pasado e que están no inicio, no que se considera o inicio da inteligencia artificial e tamén en momentos anteriores. Vamos a comezar polo principio, que como hai que facer as cousas, se falamos de inteligencia artificial, pois o de sempre, non? É dicir, unha referencia pode ser que se entende por inteligencia en moitos contextos. Aí tedes tres definicións de 3 dicionarios. Eu, sempre que uso esta definición, digo que a que máis me gusta é da Real Academia Galega. Ademais, chama moito a atención a cantidade de verbos que se aplican aquí, non? A acción, é dicir, aprender, entender, razoar, comprender, resolver, coñecer. No caso da Academia Galega, se refire aos animais que naquela non falaban de máquinas, probablemente hai que falar con eles para que mencionen máquinas en vez de animais, que semellen a capacidade de posuir inteligencia polo seu comportamento, é dicir, polo que fan, por como se comportan, polas accións que desenvolven. Normalmente, cando pensamos nesto, pensamos en aplicacións, falando de inteligencia artificial, aplicacións en servicios, en funcións, que é o que fan todas esas máquinas ou eses sistemas, e pensamos que é onde está aí a inteligencia, e é certo que aí hai moitísima inteligencia. Hoxe daremos unha panorámica rápida, pero a partir, digamos, da seguinte presentación e do resto dos días, ides ver moitas destas aplicacións que fan cousas e o fan dun xeito intelixente. Pero moitas veces a inteligencia non está no que se fai, sino en como interactuamos coa máquina que fai esas cousas. Entón, hai dispositivos de todo tipo que nos permiten acceder dunha forma máis ou menos fácil e intuitiva, cómoda, a esas máquinas que fan cousas intelixentes. E nesa maneira de facelo, temos tamén moita inteligencia. O caso dos asistentes virtuais, contra o que pode parecer, os asistentes virtuais ou conversacionais non naceron en novembro do ano pasado, sino que xa levan unha trayectoria de décadas con nós, veremos algún exemplo despois, pero son o típico exemplo de interacción natural coas máquinas. Pero ademais de interaccionar de forma natural, esas máquinas despois fan tarefas intelixentes. Entón, temos interacción visual, oral, auditiva, digamos, como nos comunicamos as persoas, é algo que queremos que tamén fagan as máquinas. E ás veces non están tampouco na tecnoloxía, simplemente, ou nesas interfaces magníficas que a través do móvil, por exemplo, nos permiten interactuar dunha forma cómoda e ubicua coas máquinas intelixentes, son que ás veces están en que embeben de alguna maneira pautas de comportamento que se teñen estudiado desde ámbitos como a psicoloxía, como a psiquiatría, como a socioloxía, aspectos persoais, de interacción humana, aspectos cognitivos do cerebro, da neurociencia, non? E un exemplo desto é parte de como se interactúa coas redes sociais, non? Que de alguma maneira tratan de imitar esa idea do reforzo variable que xa é ben coñecida da psicoloxía dos anos 50, donde si damos a información dunha forma un pouco caótica, aleatoria, cambiante, quedamos máis atrapados, máis enganchados con eso
que si se nos dá de forma totalmente ordenada, non? O que sucede, por exemplo, coas máquinas tragaperras. Pois eso tamén temos o mesmo paradigma en moitos ámbitos, non? Como quería facer unha pequena referencia así, chamémoslle histórica, pois dá impresión, non? Ou todos temos un pouco o consenso de que a inteligencia artificial parece que se acuña ou nace no ano 56, nunha reunión que se produciu nos Estados Unidos, no Dartmouth College, no verán dese ano, onde pois, hubo unha proposta para facer unha reunión e falar, digamos, de temas como o que vedes aí. Este texto é un pouco a proposta que se fixo para recibir o financiamento para organizar esa reunión. Vou tratar de falar en varios momentos da importancia do financiamento, dos programas que apoian a investigación e como, de alguma maneira, teñen un impacto importante tamén en como se desenvolve e en que inteligencia artificial se desenvolve. Pois isto arrancou dun financiamento, estes son, digamos, sete das persoas máis relevantes que participaron nese evento. Algúns deles falaremos mínimamente despois. Está Shannon, Minsky e outros. De feito, anecdóticamente, un deles non se sabía moi ben quen era, este que está abaixo aquí ao principio. Non estaba ben identificado hasta que a esposa deste outro de aquí, pois, rebullando nos papeles do participante, pois acabou por identificalo. Xa está máis ou menos identificado. Curioso que, digamos, chamase Peter Miller, ou chamábase Peter Miller, e aínda que tiña formación tecnolóxica, estaba traballando en temas de neurofisioloxía no MIT. Entón, isto é importante, é dicir, naquela reunión non había solamente matemáticos, enxeñeiros, enxeñeiras, sino que había tamén xente procedente de outros ámbitos. A multidisciplinaridade estaba xa na orixe desta disciplina. Bueno, esta foi o tempo despois. Unha cousa interesante é un pouco a expectativa, non? O que se pretendía recoller daquela reunión e de feitos que viñeron despois. Isto é un recorte de prensa, isto está tomado precisamente nunha charla que yo oín a Senén hai tempo. Parece especialmente interesante ver como non só o que se pretendía que fixese a inteligencia artificial, que isto que temos por aquí, camiñar, falar, ver, escribir, reproducirse, ter consciencia da propia existencia. Isto, digamos, é un pouco a expectativa que había no ano 58 do que tiña que ser a inteligencia artificial. Camiñar, falar, coa tecnoloxía daquela época. Vale? Algo que aínda non está conseguido con, en algúns casos, plenamente máis de 50 anos despois. Imaginadevos a expectativa que había naquel momento. Isto tamén falaremos un pouco desta cuestión. Pero tamén se fala por aquí abaixo de Frank Rosenblandt, o diseñador do perceptrón, o cal nos sitúa xa nunha altura do que eran os modelos computacionais de redes neuronais, esas que hoxe en día están tan de moda, coa aprendizaxe profunda e as aplicacións de tan impacto como no ámbito da visión artificial ou na interacción mediante tecnoloxías da linguaxe natural. Pois o seu inicio non era non solamente na época dos 50, coa implementación que fixo Rosenblatt do perceptrón, sino en modelos previos dunha década antes. Entón, digamos, falamos de cousas que xa se empezaron no ámbito da ciencia a comentar hai máis de 80 anos. E aquí un pouco nos comenta pois, o tamaño que tiña ese perceptrón. Falaba de 1000 células de asociación implementadas nun ordenador que veremos unha foto inmediatamente. Anos 50, non? Pero non é no 56, cando se fala, digamos, márcase un pouco esa data, nesa reunión probablemente había xa traballos e resultados e fitos históricos relevantísimos dentro do ámbito da inteligencia artificial. E un deles, no plano máis, se queredes, teórico, é o de Alan Turing, que, digamos, fixose esa pregunta. Un gran profesor da Universidade Española, como é o profesor Enric Trillas, a quen Senén coñece ben tamén, sempre, cando nos visitaba máis intensamente, antes sempre contaba anécdotas, non? De cando ele era pequeno e chegaba a casa, o seu pai sempre lle decía, bueno, fixeches boas preguntas en clase, e o seu interés era que o que preguntaba, non tanto que o aprendía, ou en galego correcto, que o que lle aprendían, sino que o que preguntaba. Pois a pregunta importante
que se fixo aquí Turing era se as máquinas podían pensar. Digamos, derivado dese plantexamento, surdiu o famoso test, que a verdade cada vez ten máis actualidade, porque trataba de identificar a inteligencia cunha faceta, que é a inteligencia no ámbito da conversación, en la que se plantexaba esa idea de que, bueno, como distinguir se unha máquina é intelixente ou non. Se a máquina sea intelixente, se non podemos diferenciar no seu comportamento dunha persoa. Entón, plantexaba ese contexto onde unha persoa interaccionaba con dous axentes, non os podía ver, simplemente a interacción era a través dun dispositivo, un teclado, unha pantalla, e facíanse conversacións. Si polas respostas que recibía o ben da persoa ou ben da máquina non era capaz de distinguir, esa, digamos, máquina ou ese sistema sería un sistema intelixente. Que pensades? Temos xa superado o test de Turing co ChatGPT? Estamos neso? Faltalle pouco? No ano 20 había, digamos, houve unha competición, xa non se continuou con ela, precisamente para medir un pouco en que punto estaban os asistentes conversacionais. E no ano 20 habían xurado, facíanse as preguntas e despois, digamos, as respostas das máquinas, ese xurado avaliaba se realmente polas respostas estaba, digamos, xeradas automáticamente por unha máquina ou estaban xeradas por unha persoa. A máquina que mellor puntuación obtuvo foi un 33%, é dicir, tenemos unha escala de 100, un suspenso bastante claro. Seguramente hoxe, algúns dos modelos que temos solamente 4 anos despois, pois xa, digamos, estarían bastante, con unha nota bastante máis alta. O importante desto é que a conversación, o texto, a linguaxe natural xa estaba nos anos 50 como unha das claves. Era unha dos ámbitos nos que se esperaba que a inteligencia artificial contribuíse desde o primeiro momento. E, de feito, un dos exemplos, digamos, máis clásicos é este chatbot, o Eliza, que trataba de, digamos, de imitar, de alguma maneira, con todas as salvedades que queremos poñer a unha certa consulta no ámbito psicolóxico, non? Bueno, ese tipo de interacción por diálogo é un dos exemplos, non, desa interacción natural que comentábamos ao principio. Quereríamos interaccionar coas máquinas dunha forma natural, pode ser falando ou escribindo, en función da capacidade auditiva ou oral que teña cada persoa, non? Pero non utilizar, digamos, dispositivos máis incómodos ou máis dificultosos. Entón, digamos que teñamos unha expectativa importante no principio, e estas expectativas normalmente, isto non solamente pasa en inteligencia artificial, pasa en procesos de innovación, en procesos de emprendemento, en todos os ámbitos da vida, sempre hai cando hai unha novidade importante, temos ese pico de expectación inicial que despois normalmente acaba levándonos a unha zona un poquinho máis de realismo, non? Ou de realidade, non? E previamente hai unha certa sensación de fracaso. Entón, no ámbito da inteligencia artificial, isto produciuse como mínimo en 2 ocasións, e houve 2 períodos onde esas expectativas iniciais foron seguidas por períodos onde non había, digamos, tanto interés ou tanta importancia respecto do que se cabía esperar da inteligencia artificial. Coincide máis ou menos con esas épocas que están postas en azul. Ahora, digamos, estamos nun período no que tratei de poñerlle unha cor vermella intensa ao do Hot Summer, pero non foi moi exitoso o meu intento, porque realmente neste momento estamos nese punto. Está por ver se iso vai a ir seguido ou non dunha reducción da expectativa, é probable que sí, pero esperemos que non dunha gran decepción, ou polo menos non parece que vai a ser así en algúns ámbitos concretos, noutros podería ser. De onde apareceron un pouco eses invernos? Bueno, por exemplo, inicialmente, como comentábamos antes, digamos, había moito traballo no ámbito dos modelos neuronais, tratar de imitar de alguma maneira mediante modelos, digamos, de cómputo como este que vedes aquí, de Macalou-Pipis, ano 43, importante un pouco tamén a referencia, es decir, falamos de 80 anos, xa cando había algún intento de modelado do que era o modelo máis básico de rede neuronal, que era, digamos, xa digo, colleu moitísima actualidade máis recientemente. A implementación que comentábamos antes de Rosenblatt, aquí tedes a máquina, unha delas, onde se fixo esa implementación. Digamos, unha das crisis apareceu
por motivos, digamos, dun resultado teórico, é dicir, pois, con eses primeiros modelos de redes, as máis simples, cunha única capa, o modelo de perceptrón, Minsky, un dos que estaba na foto anterior, pois plantexou unha pequena ou gran crisis neste ámbito da computación neuronal no momento en que se fixo patente que os modelos neuronales non eran capaces de facer unha tarefa de clasificación casi elemental, como sería dividir este exemplo que temos aquí, onde hai dúas clases, a vermella e a azul, pois resulta que cun modelo simple, que era un modelo lineal, era inviable facer esa clasificación. Non se podía predecir un problema tan simple como este. Eso creou unha pequena gran crisis neste contexto e foi un freno inmediato ao que é a computación neuronal. Algo probablemente impensable se vemos coa perspectiva de hoxe, porque con a perspectiva de hoxe, cos desenvolvementos tan importantes que houve utilizando arquitecturas moi complexas de tipo neuronal, non parece que isto estuvese en crisis nalgún momento. Pois sí que foi así. Non? Posteriormente, pois, 20 anos despois, no ano 86, como quen di, pois non hai moito, varios autores, entre eles Geoffrey Hinton, recientemente de actualidade por varios motivos, en particular pues, foi o premio Princesa de Asturias, recientemente na edición anterior, e tamén, digamos, foi un pouco, non sei se polémica ou notoria, pois a súa saída de Google por temas, digamos, que teñen que ver con o que falaremos ao final. Bueno, aí, digamos, recuperouse o tema da computación neuronal simplemente porque propuxeron un algoritmo de entrenamento que permitía a unha arquitectura de redes neuronales un pouco máis complexas superar este problema de aquí e moitos outros que viñeron despois. Entón, neste caso, pois, o estudio, a ciencia, nun momento dado, crea un inverno, pero a mesma ciencia crea un punto de arranque importante que está na base dese hot summer que temos hoxe en día. Outros dos motivos por ese inverno ven da reorientación do financiamento público. Por exemplo, DARPA, que é a Axencia de Defensa, que financia proxectos de investigación, de aplicación, de desenvolvemento en áreas moi diversas, reorientou e en vez de financiar como financiaba hasta ese momento persoas, investigadores notables, comezou a financiar proxectos, actividades concretas. Isto creou unha pequena crisis, en particular, sumado a que o que era naquel momento unha expectativa importante, que as máquinas nos oísen, nos comprendesen cando falamos, a comprensión da voz foi un fracaso. Imaginadevos eso, con esa tecnoloxía, como podía ser posible facer isto con un certo nivel de competencia. A non cumplimento desa expectativa tamén fixo que aparecese un destes invernos. Pero en paralelo tamén outras expectativas que non se cumpliron. Por exemplo, a mí chamou moito a atención cando, revisando un pouco estas cuestións, fixadevos, no Xapón houve un programa que trataba de crear o programa de quinta xeración, no que a expectativa era desenvolver computadoras que pudesen conversar, traducir, interpretar imágenes ou razoar como as persoas. Expectativa que novamente non se puido cumplir e, por lo tanto, levou un pouco a esa crisis. Non eran temas moi diferentes dos que aparecían no ano 58 no New York Times. Non son temas tan diferentes dos que hoxe, traducción, conversación, visión artificial, dos que realmente vemos como grandes éxitos da inteligencia artificial ou, en particular, do aprendizaxe automático hoxe en día. O financiamento. Fixadevos, DARPA, comentamos antes, é unha axencia que máis recientemente, aquí se falamos dos anos 2000, financiou grandes proxectos, digamos, innovadores, un pouco grandes retos. Este é o exemplo dun dos vehículos que participaba no Grand Challenge, onde tiña que facer, digamos, era o prototipo do vehículo autónomo. Fixadevos a cantidade sensórica que hai por aquí, falamos do ano 2004-2005. Bueno, fixadevos que o vehículo autónomo, en particular a visión artificial, son probablemente dos éxitos máis grandes que temos a nivel tecnolóxico hoxe en día baseados en IA. Non se pode decir que arrancasen deste tipo de retos, pero desde logo que o feito de alinear nesa temática a moita parte da investigación importante de grandes universidades neste tema, seguro que contribuí de forma importante a facelo.
De feito, houve posteriormente retos similares no ámbito da robótica móvil. O último que vin relacionado con estes ámbitos é no ámbito, digamos, da exploración subterránea, tanto como edificios subterráneos como en ambientes máis hostiles. É un reto importante que plantexou no ano 2016. Ahora, tedes oído moito, e comentaremos brevemente, que se fala moito de inteligencia artificial explicable, inteligencia artificial responsable. Isto, digamos, un dos impulsores máis importantes deste ámbito foi a propia DARPA, porque no ano 2016 promoveu un programa precisamente para desenvolver investigación nese ámbito. É dicir, non nos vale conter sistemas que fagan predicións, clasificacións, moi ben, neste caso, unha rede neuronal de 4 capas, sino que precisamos que nos digan algún motivo, algunha justificación de por que a máquina, por que a rede, di que esta fotografía de aquí corresponde cun gato. Bueno, entón, a investigación en modelos que engadan, que aporten explicacións, motivacións, bases máis ou menos comprensibles das prediccións da máquina é algo que a nivel de investigación se leva traballando nestes últimos anos e que ahora estamos vendo un pouco resultados, porque parte, digamos, da terminoloxía, do que aquí se plantexaba como explicabilidade, o podemos ver nalgúnas propostas das normativas que nos van a regir a partir de, como quen di nada, nos próximos meses. Cal é o motivo, digamos, de que esa expectativa que temos agora, digamos, estea no pico máis alto, non? De feito, está no pico máis alto. No informe de Gartner sobre, digamos, o hype das tecnoloxías, no último, digamos, todos os temas relacionados con inteligencia artificial están en particular con inteligencia artificial explicable, están, digamos, nese pico de máxima expectación. Aquí, digamos, dáse a confluencia de varios elementos. Esa investigación en algoritmos, digamos, que se está desenvolvendo de forma moi intensa, convive non solamente con esa parte teórica, sino coa capacidade de procesar e coa cantidade inmensa de datos de que dispomos ou de que dispoñen algúns actores, porque o certo é que non todos os actores que participan na investigación en inteligencia artificial dispoñen desa cantidade de datos, ni moito menos da capacidade de computalos apropiadamente. Ás veces está solamente ao alcance de algunhas corporacións e mesmo moi longe do que pode facer mesmo algún Estado. Entón, digamos, un dos motivos principais de que esteamos nese momento, digamos, de expectativa máxima ven dado por esta confluencia. Se comentaba ao principio, bueno, falamos de inteligencia artificial, claro, pero hai moitas inteligencias artificiais, ande que particularmente non me gusta usar o plural cando falamos nestes términos, porque dá unha especie de personalización, que non é especialmente atinada desde o meu punto de vista. Realmente, cando falamos de IA, falamos de moitísimas cousas. Aí hai algúns nomes de algunhas das áreas nas que se traballa cando falamos de inteligencia artificial. Son moi diversas, moi diferentes entre elas, teñen pouco que ver. Entón, non é a mesma inteligencia artificial que utiliza un asistente conversacional que se basea aquí en deep learning e que ten que ver co procesamento da linguaxe natural do que fai, por exemplo, un robot móvil que se desenvolva nun ambiente hostil ou un esquema de un algoritmo de planificación para unha secuencia de tarefas nunha organización industrial. Os algoritmos, a metodoloxía que hai por detrás non ten absolutamente nada que ver nuns casos e noutros. Entón, non deberamos mezclarlos baixo ese paraguas único de inteligencia artificial. Entón, vamos comentar moi brevemente algunhas destas áreas. En particular, probablemente para moita xente, equivale a decir IA con aprendizaxe automática. É unha parte, non é o todo, non? Pero un pouco polo impacto e polo interese que desperta sobre todo a nivel mediático, parece que o aprendizaxe automático é o todo. No aprendizaxe automático hai moitas fases. Dentro desas fases hai unha que cando se construen os modelos, esas redes neuronales, por exemplo, que comentábamos antes, isto é unha das fases, vale? Pero antes temos moitas outras, e moitas que son imprescindibles de desenvolver, que requiren un esforzo importantísimo, moito tempo de traballo, que son, en certa medida, un pouquiño ingratas. En particular, estas previas, onde se preparan, se lle dá calidade aos datos que son imprescindibles para que estes modelos aprendan correctamente,
Pois aquí, nesta fase previa de creación de datos de calidade, de curación dos datos, úsase ese término, curar os datos, é onde temos que poñer un dos focos importantes, porque se os datos son incorrectos, se teñen sesgos, se non están ben balanceados, os modelos que imos aprender e, polo tanto, as prediccións que podemos facer, os servicios que podemos construir sobre eses modelos van a ter esa problemática debida a que os datos son incorrectos. Se aquí hai sesgos, aquí vai nos haber, e probablemente amplificados dunha forma moi importante. Pero tamén é importante engadir esta fase final, é dicir, unha máquina pode predecir, mellor ou peor, pero despois é importante que esa máquina comunique ou dea evidencias ou información relevante aos usuarios para saber coñecer ou entender ben esa predicción, cales son as bases nas que esa predicción se fundamenta. Esa parte de explicación que nos dá confianza. A confianza na máquina ven de que entendamos ben porque nos di o que nos di. Ainda que isto ás veces é un pouco dubidoso. Tenos ocurrido en algún caso, un caso real, de que cando aportamos algo de comunicación ou de explicación, pois claro, o mundo xa non é perfecto. Entón, a máquina que aparentemente todo sabe, fai prediccións magníficas, pois nesa explicación decimos, bueno, pero que si esta variable, en vez de ter este valor, tivese este outro, a predicción podía ter sido diferente. E se, ademais, en vez de ser este caso, hubiera sido este que é moi parecido, a predicción podría ter sido esta outra distinta. Cando entramos nos matices e cando aportamos información para clarificar mellor o resultado da máquina, aparecen, ás veces, dúbidas. A parte anecdótica que ás veces hai usuarios que se rebelan ante eso. Non aceptan ese tipo de explicacións que lle fan dudar. Prefiren confiar dunha maneira cega na predicción da máquina. Isto é algo que debemos educarnos en que non sexa así. Non é aceptable. Temos que ter unha certa capacidade crítica non deses resultados. Bueno, hai modelos moi diferentes. Non solamente hai redes de neuronas. Hai modelos máis visibles, máis lexibles. As redes de neuronas son, no fondo, millóns ou miles de millóns de números circulando unha determinada maneira entre diferentes operacións básicas. Pero hai outros modelos nos que, digamos, o que aprendemos son reglas, é dicir, frases que de alguma maneira podemos ler ou, non digo entender, como mínimo ler. O cal, digamos, nos permite bucear un pouco no modelo, facelo un poquinho máis transparente, máis lexible, xa digo, non necesariamente comprensible. E aí onde entramos en diferentes paradigmas dentro da aprendizaxe automática, os modelos que se chaman de caixa blanca, que son eses lexibles, é dicir, se aprendemos un conxunto de regras, como mínimo podemos lelas, non sei se entendelas ou non, pero de alguma maneira nos dará información sobre como funciona o noso modelo. Pero temos os modelos neuronais que son de caixa negra, que realmente nos dan un resultado, pero é moi difícil. Non se pode dicir a palabra imposible se falamos de ciencia, pero é moi difícil proporcionar información relevante sobre cal é o funcionamento interno dese modelo e dunha forma comprensible para os usuarios. E claro, estes modelos xa non son un perceptrón de 3 capas ou de 5, sino que son modelos que se van complicando, vanse complicando cada vez máis. En ámbitos como a visión ou a linguaxe natural xa falamos de miles de millóns de parámetros. Vale. Por lo tanto, se temos miles de millóns de parámetros neses modelos, explicar o funcionamento, comentar ou proporcionar información comprensible sobre como pode tomar as decisións ese modelo, pois é algo que resulta complexo. E aquí hai, desde este gráfico, pois algúns dos modelos, neste caso xa especificamente, os modelos da linguaxe. Tedes por aquí GPT-4, por aquí anda GPT-3, por aquí arriba anda GPT-2. Isto falamos de hai 3-4 anos, vale? É dicir, ChatGPT non naceu, digamos, naceu a efectos públicos o ano pasado, realmente os modelos que lle dan base xa venen de uns anos atrás, non? GPT-3, GPT-2, os máis recientes, 4 e 4,5. Fixadevos que aí estamos falando de miles, 6.000 millóns de parámetros, vale? 130.000 millóns de parámetros.
Entón, non solamente, digamos, a parte de comprensión ou non, sino que a capacidade de almacenamento de cómputo que é imprescindible para aprender eses modelos, solamente isto ao alcance, digamos, dun conxunto reducido de organizacións. Eso é unha cuestión a ter en conta a hora, digamos, da accesibilidade a este tipo de aplicacións ou de servicios, non? Isto é un pouco, digamos, unha revisión así rápida sobre algúns aspectos da aprendizaxe automática. Pero hai outro paradigma que é o dos sistemas, digamos, simbólicos, non? Se queredes, o que se chamaban inicialmente os sistemas expertos, as reglas, non? Que son, como decíamos antes, lexibles. E gústame mencionar este exemplo porque resulta que un dos exemplos paradigmáticos no ano 75, un dos sistemas expertos, digamos, que tivo naquele momento máis impacto, dun tamaño relativamente importante para o que era a época, 60 reglas, en un ámbito, neste caso, como era o ámbito da, digamos, da epidemioloxía ou da saúde, non? Era identificar as bacterias que podían causar unha determinada infección. Resulta que o libro onde se publicou, o ano 75, tiña un capítulo que falaba sobre a importancia de explicar o razonamento. Vale? Parece que falamos de inteligencia artificial explicable desde o 2016, coa DARPA ou despois, non. No ano 75, Buchanan e Shortlife xa falaban da importancia que tiña explicar o razonamento nestes modelos. E unha cuestión que ainda é máis importante que un dos retos que temos hoxe en día, facer unha correcta evaluación dos resultados. Pódenos parecer que isto xa non dá, digamos, non ten máis importancia, pero non é así. Nalgúns ámbitos de gran impacto hoxe en día, fanse avaliacións dos resultados dos modelos que se usan, no ámbito das tecnoloxías da linguaxe está ocurrindo isto, e faise con métricas que non son... Perdón. Sí. Vamos a intentar apagarlo. Silenciado. Eso era que estábamos antes de a 4 minutos de rematar. Digamos, a hora de evaluar a calidade dos resultados non se está facendo con métricas que son mesmo teóricamente correctas, vale? E ademais, normalmente se fai en términos da precisión dos resultados. Pero ás veces a precisión non é o único importante. A precisión é importante, pero tamén é importante considerar outros elementos. Se, por exemplo, nun modelo estamos utilizando variables nas que pode haber implícito un certo sesgo para unha poboación ou algún tipo de consideración, digamos, pouco adecuada ou que non se deba ter en conta, eso as métricas non o teñen presente. Sin embargo, deberíamos ter capacidade para que esas métricas se modificasen e incluíran parámetros que non solamente sexan os do rendimento. Entón, eso lévanos un pouco a que a inteligencia artificial fiable. Non vou entrar e non só por cuestións de tempo, sino porque xusto na charla que vai a continuación é un dos aspectos que se vai a tratar con maior intensidade, pero si deixar algunha idea básica antes de xa de rematar un pouco con algúns dos retos, non, que temos por diante. Cando falamos de IA fiable, falamos de moitas dimensións. De alguma maneira deberíamos incluir algunhas destas dimensións nesas métricas que miden como de bo ou malo un resultado. Ou polo menos ter algúns procedementos para medir algúns destes elementos no funcionamento desas aplicacións. De feito, unha delas é o tema da robustez. A robustez é esencial, temos que ter aplicacións robustas. Un exemplo, este xa é vello, é dun paper do ano 2013 que facía un pequeno test de estrés a unha desas redes, digamos, grandes, de tipo convolucional, que era AlexNet, destas non era moi grande, 60 millóns para aquela época. Bueno, pois resulta que cun pequeno xogo no que se tiñamos estas imaxes, por exemplo, estas de aquí, e lle engadíamos un poquinho de ruído, o resultado final visualmente era o mesmo, pero para a máquina, para a rede, resulta que estas tres imaxes ou estas tres imaxes, todas elas se clasificaban da mesma maneira. É dicir, facía unha clasificación errónea, igual para todas, e que non tiña nada que ver co que eran as imaxes. É dicir, digamos, facer algoritmos robustos que sexan insensibles de alguma maneira a meter ruído é fundamental. Aspectos, digamos, de equidade, non? Foi moi importante, digamos, chamou moito a atención no caso
este era relacionado directamente con ChatGPT, non? Pois como facían para corrixir, non, eses malos funcionamentos que tiña e que ten, porque ChatGPT non é só GPT-3, 4,5, tal, ten unha cantidad de capas de enxeñería por encima del que, digamos, corrixen moitas cousas que non funcionarían ben só como modelo de lingua. Pero, bueno, saiu a luz o salario ínfimo que se lle pagaba ás persoas que revisaban e axudaban a corrixir os malos funcionamentos desa máquina. Bueno, sesgo de todo tipo, temos moitos exemplos. Entón, xa, rematando un pouco no punto no que estamos en algunhas retos, digamos, para o futuro máis inmediato. Esta é a páxina, sabedes onde está tomada esta captura de pantalla? Seguro que máis de 15 o sabedes. É a páxina principal de OpenAI. Chamoume a atención o que di, que eles din que están creando inteligencia artificial xeral segura para o beneficio da humanidade. Inteligencia artificial xeral. É un dos debates que hai digamos, a nivel científico e mediático. Non parece que haxa, digamos, ninguén que estea creando unha inteligencia artificial xeral. Non? O que facemos aínda son inteligencias específicas en ámbitos concretos. É certo que globalmente cada vez traballan máis e mellor, pero de aí a ter unha máquina que faga ben, con competencia comparable a humana, tarefas moi variopintas, penso que estamos un pouquiño lóxico. Pero se un lee a página de OpenAI, parece que xa temos aí diante. Outro elemento, Hinton, falamos antes del, no caso do algoritmo de retropropagación. Pois é un dos firmantes dese manifesto reciente sobre os riscos existenciais, decía, da inteligencia artificial. É a inteligencia artificial algo que nos está provocando un risco existencial? Eles parece que sí, e pedían esa moratoria. Non sei, pensando un pouco sobre eso, a mí parece un risco máis evidente o cambio climático, por exemplo. Que o temos diante e parece, digamos, que non hai un reclamo tan intenso de tomar medidas urxentes para mitigar un pouco a onde nos leva esta cuestión. Pero é un tema importante e, en certa medida, o que hai que prestar atención, porque se está creando certo discurso alarmista nos usos de inteligencia artificial, se comentaba antes este aspecto. Entón, un dos retos que temos hoxe en día é como, de alguma maneira, contrarrestar, na medida que sexa correcto facelo. Noutros casos, efectivamente, o que hai que facer é poñer de manifesto algúns riscos, pero igual algúns riscos veñen de cousas como estas e non tanto de outras que igual se queren atallar. É aí onde entra o tema da regulación, que se comentará con detalle no resto da xornada. Esta é a comparecencia de Altman, hai non moito tempo, no Senado dos Estados Unidos. A lectura que se fixo desto, en algúns casos, era que as grandes compañías reclamaban normativa, reclamaban legislación. Probablemente sí, pero tamén seguro que estaban reclamando interferir eles, ou ser eles quen prescribise esa regulación, polo menos nos Estados Unidos. Entón, un dos retos que hai hoxe, estamos a poucos meses probablemente de que a normativa europea entre en vigor, é ver se efectivamente hai estas interferencias ou non. É ver un pouco se igual alguna expectativa inicial que había nesa normativa pois está descafeinando de alguna maneira, que pode ocurrir. Para finalizar, é dicir, temos exemplos numerosos, os veredes a partir da seguinte charla da miña, en particular nas de mañán, exemplos de aplicación útil para mellorar a vida das persoas moi intensamente. No ámbito da medicina, a todos os niveis, de diagnóstico, no ámbito industrial, moi diversos. Entón, digamos, hai unha mensaxe positiva, o caso, digamos, do descubrimento con AlphaFold, de novas propostas no ámbito da bio para novos tratamentos, novas medicacións, un elemento importante a ter en conta no inmediato presente xa. E temos algúns retos a nivel científico, e remato lanzándose algunha pregunta. É dicir, temos que incluir mecanismos para asegurar a calidade non só dos datos, como decíamos antes, sino en todo o ciclo de construción dun sistema de inteligencia artificial para que a fiabilidade sexa asegurada desde o primeiro momento. Non debemos quedarnos solo coa fiabilidade, debemos dar o salto á responsabilidade e eu, en particular, diría por aquí
ao uso crítico da IA. Onte viña escutando na radio un programa de consumo e falaban de que a nivel de asociacións de consumidores decían, non falaban de IA para nada, falaban de produtos, non? De limpeza, de alimentación e todo isto. Decían que se falaba dun cambio de paradigma, do consumo responsable ao consumo crítico. Vale? Pois é unha metáfora que penso que nos podemos aplicar, pero non só como usuarios, non? Sino exixirlle esa responsabilidade ou ser críticos hacia quen pon no mercado ou que pon a disposición das persoas aplicacións ou servicios que igual non son o suficientemente responsables ou non teñen a calidade suficiente. E, por último, digamos, un reto fundamental a nivel científico, eses dous paradigmas que comentábamos antes, non? O simbólico e conexionista, cada vez é máis importante que se integren. É dicir, as máquinas que asistentes conversacionais, non? Falla esa consistencia moitas veces, teñen esas alucinacións que todos coñecemos, integrar aí elementos de formalización do coñecemento que reparen esta cuestión é algo retador e que debe aparecer. A validación, xa dixen antes que non se está facendo en todos os casos dunha forma correcta, científicamente, pero tamén nas aplicacións que están no mercado. E, por último, moitos destes elementos, xa comentábamos ao principio, se no caso da reunión esa do 56 había non solamente enxeñeiros, enxeñeiras, científicos e científicas, senón profesionais de outras áreas, esa é a vía. Xa nos marcaron hai máis de 60 anos esa vía, pois a interacción entre profesionais da IA con outros de outras áreas é definitivamente o camiño que debemos seguir. Bueno, pois nada máis pola miña parte, agradecervos a atención e seguro que se falará disto en algún momento nas xornadas, pero se non xa desde o primeiro momento. O ano que ven temos a oportunidade, como comentabase na presentación, de organizar o ECAI, que é o Congreso Europeo de Inteligencia Artificial. Pois seguramente vai a ser un foro magnífico no que poderemos seguir debatindo, discutindo isto, non solamente entre nós, a nivel máis digamos, local, sino coa cantidade de persoas relevantes de investigación e IA que nos van a visitar en Compostela en outubro do ano que ven. Entón, esperemos aproveitar esa ocasión e facer, digamos, darlle un impulso a algúns destes elementos que veñamos comentando, sobre todo, aproveitar a oportunidade de poder interaccionar con esas persoas que imos ter moi cerca de nós. Nada, moitas gracias pola vosa atención e non sei se queda algún tempo para alguna pregunta. Así vos a aplazar. De momento damos un aplauso.